Que trouxeches ti? No, eu trouxen cousas sobre as alerxias variadas, temas, como por exemplo, das alerxias, das listas de alérxenos alimenticias, que eu fíxenme unha particular. Queres que vaya xa? Non sei. Me estás dando paso? Claro. Vale. É que como dixo... Aproveita, Miguel. Claro, a verdad que sí. Chuta, chuta. Non estou acostumado a isto. Chuta, Miguel. Dale, neno. No, fixen unha pequena lista de alérxenos que creo que son un pouco comuns, que fan moito mal a moita xente e a veces non sabe por qué. De feito, un deles é o níquel, que é o que se chama alerxia ao teléfono móvil, porque os teléfonos móviles están feitos de níquel, e hai xente que lle producen reaccións estar con teléfono móvil, e me parece perfecto, que se ti traballas con Pareceme perfecto que... Sí, porque como... Que a xente sufra. Tamén está ese concepto de alerxia e moita xente que ten... Existen os alerxofóbicos estes que odian a xente que ten alerxias. En serio? E que pensan que a alerxia é Que todo... son intolerantes é a un xente conto. intolerante. Sí, correcto. Sí, e non lles mola que a xente teña alerxias porque creen que se están inventando excusas. A ver, isto sucede. Cada alerxia nova... Quen non ten algún amigo ou amiga que se inventa algún tipo de alerxia para chamar a atención ou simplemente Patricia, di que non che gusta a cebola, non tes por que dicir que eres alérxica a cebola. Isto sucede moito. Sí. Claro, a veces... Ou se inventa que lle dan alergia aos mosquitos. Sí, claro. un programa e comen os mosquitos. Ou para non sair de Como casa. lle gusta chamar a atención? Ai, Que vergoña. el vitimismo. Pero sí, o sea, eu decía dende un punto de vista de que hai moita xente que pensa que as alerxias son excusas, porque empezas a deletrar, pois eu teño alerxias e van pensar, joder, esta persoa vaya lista de cousas que ten, non me creo nada. Eso que nos sufre moito no mundo da hostelería, o de cando queremos menús diferentes, porque alguén é alérxico a, intolerante a, non sei que, con eso, e ves o camareiro en plan suando por aquí dicindo, me cago. De los creadores de sándwich vegetal con atún. Sí. Chega, hai que ter un pouco de todo. Claro. Son vegano, faime unha tortilla francesa. Bueno, acabemos con ese concepto de alerxia comodín, ¿no? Sí. Que hai moita xente que... A ver, habrá xente que usa as alerxias como comodíns para... Pois non me dá gana de sair de casa, pois digo que teño isto ou me produce reacción. Ou a mítica de diagnosticarte movidas aleatorias. Non sí, solo... bueno, isto está pasando ahora moito con TikToks e con Instagram e tal. Que te autodiagnosticas, eres paz. De repente eres unha persona altamente sensible porque dun cuestionario de TikTok e baixaches 10 dedos. Probablemente no, vaite ao psicólogo se queres sabelo, ou a psicóloga, pero claro. Vou dicir tamén, falando da xente que se autodiagnostica e que autodiagnostica a outros, algo que está agora moi en boca. Xa. Sabedes de que estou falando? Bueno, non sei. De un pai que diagnosticou alerxia a súa filla. E a súa filla non tiña ningún alerxia según o xuiz. Estou falando de Asunta. Por favor, cerremos o asunto. Xa está, non vamos a falar no programa disto tamén. No, pero mira, xusto. Dios mío, que alerxia. Sí, unha alerxia sería a xente que non para de falar da serie de Netflix de Asunta. Normal, claro, pode darte alerxias a xente. Pero eso imos falar despois. Claro, sí, no, si me deixas a cámara acabo rápido. Sí, perdón. No. Era idea. Quedamen 4 cousas máis. Por exemplo, non sei se biches por aí ou tes tamén ti anotado a alerxia ao exercicio. No. Sí. Pero e hai unha combinación, porque tamén podes ter alerxia ao suor. Entonces, se ti na mesma persoa combinas alerxia con exercicio con alerxia ao suor, é unha reacción en cadena, unha bomba nuclear para o teu corpo. Terrible. Explotas, non podes escapar deso. Como escapas deso? É imposible. O sea, esto heavy, Esto bastante heavy. Sí. Que pasa? Buah, está pasando que deixamos a porta de Radio Ames aberta. Estamos escoitando absolutamente todo. Si somos, nada, para que ventile e non haya problema de alergia a ácaros. Fai moito calor aquí hoxe. Fai moita calor definitivamente, foi. Que teño aquí? Alerxia a chistes malos. Vos hai xente que ten alerxia, reacciona aos chistes malos de mala forma. Entón eu vou contar un chiste malo para facer unha proba, a ver como reaccionades. Así vos podo diagnosticar se tedes alerxia a chistes malos. Pero é un chiste ou hai varios? No, vou dicir un chiste, a ver como reaccionades a ele. É un chiste malo, evidentemente, e depende de como reaccionades, eu vou decirvos se tedes alerxia ou non. Chega un señor a unha librería e pregúntalle ao dependiente: boas, teñen libros para o cansancio? E lle contesta o dependiente: sí, pero están agotados. Vale, estades ben, estades no... Te está rascando? Está me picando un pouco. Vale, ben. Eu confeso que a mí gustanme estes chistes. A mí encántame, son a miña debilidade.
Entón non te produce ningún tipo de alerxia. No, dame prazer. Pois, o sea, existe, hai xente que lle produce asco directamente. Que ibas a decir, non alerxia, noxo. Sí, pero pode justificalo como alerxia, porque lle produce un dor de estómago. As alerxias a veces non son urticarias solo, son dores de estómago, reaccións que tes por dentro do corpo, non solo fora, exteriores. Que máis? Joder, que ibas a contar outro chiste? No, outro chiste no. Alerxia a según que tipo de música. Podes ter alerxia a escoitar algún tipo de música. Isto está relacionado totalmente con unha cuestión neurolóxica. Pode ser, pode ser. Como pode ser? Alerxia se aprende, alerxia. Podes aprender alerxia. Podes aprender a unha alerxia. Tú podes ser intolerante a movidas morales ou a movidas subxectivas. Intolerante non é a palabra, porque intolerante, claro, alérxico. Alérxico non é máis unha reacción química. Claro, é que non somos aquí especialistas como para estar falando con esta profundidade. Como sempre falamos de cousas que non sabemos. Digo que cousas que, por exemplo, ter alerxia a un país en concreto. Eso é racismo. Teño alerxia a Estados Unidos de América, sabes? Porque non me gusta como a súa política exterior. Claro, pero non te podes estornudar cada vez que ves a unha persona estadounidense. No, pero igual ves un discurso de algún americano en redes e provoca urticaria. Vomitas, está charcadas. Pois eu que sei, pode ser. Podemos ir comprándolle isto, Logo, descubrín tamén que hai un montón de accidentes de tráfico que se producen por persoas que teñen alerxias e lle dan un ataque de alerxia no propio conducindo. Claro, estornuda e teñen accidentes. Entonces, claro, o de si bebes no conduzcas, se tes alerxia non conduzcas tamén. Eso é verdad. Claro, é verdad. Sí que pero tamén se tomas antihistamínicos. Claro. Pero tamén se producen accidentes non porque o conductor teña alerxia, sino porque un dos seus acompañantes dentro do coche teña unha alerxia, dai un ataque, se despista o condutor e tamén. E vin varias noticias así. Hombre, claro, sí, por suceder, poden suceder moitísimas cousas. Claro, pero entonces hai que ter cuidado a los alérxicos. Vou a lanzar unha pregunta ás autoescolas, porque a mí nunca me quedou claro, e creo que cando eu estaba sacando o carné, se lle fixo esa pregunta á persoa que nos ensinaba, e non quedou moi claro. Por que cobran tanto polas prácticas? No. Que a gasolina subiu. No. Vale. Se vas conducindo por unha estrada de 80, imaginade, de aí só un carril, e tes que esbirrar, pero ese esbirro desgrapar. Sabes que dis, vou a perder a visibilidade por varios segundos. 4 segundos. Que facemos? Intermitentes, poñémonos a unha esquina. Sacas a bandeira blanca. Eu sei que non podes facer. Un volantazo. Estornudar cos ollos abertos. Sí, eso é imposible. Porque se che saen os ollos fora das cubas. Dios. Eso dixo. A min isto contaron. A mesma señora da culebra. Da Anaconda, sí. A mesma, exactamente a mesma. Está validado pola Universidade de Mi Santísima Cona. De la vida. No, pero a mí dixeronme que si entonces tú, 4 intermitentes, posto de lado e estornudas a justo cos ollos pechados. Sí. Pero unha cousa que eu cando me pasa digo, que fago? Porque non sei como... Pero de verdade te planteas eso, pero non se dá tempo. Mira, por exemplo, os Tesla teñen un botón para estornudos. Eso. No, para que o coche conduce autónomo, claro. E xa está, e xa non habría problemas. Sí, home, sí. Que va, non sei se teñen un botón para alérxicos. No, pero para autónomos. Pero, pum, le clicas al botón. E, bueno, a última que teño é alerxia ás concentracións de xente. Pode darche, sabes, é a excusa perfecta para non ir a unha manifa. Sí, estaba pensando alguén así, un pouco fachorrillo. Pero este 17 non, que non pase eso. Ay, que ben metido aí. Ben fiado, ben fiado. Pois, esos son alerxias claramente biolóxicas e químicas. Son alerxias seguramente mentira. Ejército